Dende hoxe, durante 15 días, a Mancomunidade de Municipios Barbanza-Arousa vai levar a cabo unha enquisa para coñecer as necesidades da veciñanza en canto ao transporte público na comarca. Para realizala hai dúas opcións, ou ben de xeito telemático na páxina web da propia entidade, barbanzaarousa.gal, ou ben de forma presencial nos concellos de Rianxo, Boiro, a Pobra do Caramiñal e Ribeira. A través desta enquisa o que vamos ter son os datos reais de demandas da poboación e así poder traballar nun sistema de transporte que realmente sexa a medida das necesidades reais, non? Evidentemente hai máis datos e máis información recollida tamén a través de diferentes entrevistas que se tuveron con varias persoas afectadas polo transporte. Hai unha demanda evidentemente tamén que é xeral, que ese transporte, por así decirlo, directo para Compostela con unha certa rapidez de chegada que evite ou que compita co vehículo particular. Iso é unha realidade, pero tamén queríamos un pouco coñecer máis necesidades, porque hai zonas de sombra que están quedando sin atender, lugares que ás veces tiñan un determinado servizo na anterior concesión que agora están quedando sin el. Na enquisa os veciños especificarán os destinos das súas viaxes no transporte público e as horas ás que precisan chegar a estes destinos. Con esta información tratarase de aportar solucións ás problemáticas existentes en relación aos horarios e levar a cabo un servizo máis axeitado posible, xa que as expectativas que había antes da súa posta en marcha lamentablemente non se están a cumprir. Non, un pouco ao punto de inicio entendíamos que era efectivamente unha concesión anterior que tiña unha serie de servizos e nunca ir a menos, é dicir, sempre supoñer un avance. Desde un primeiro momento se detectaron algunhas eivas e algunhas zonas de sombra que non están sendo cubertas e que redunda en que non se use o transporte colectivo no que se debera.